Éxito de público e de organización na 10ª edición da Festa do Carneiro, celebrada este pasado sábado no campo de San Roquiño. A organización desta cita gastronómica, que co paso dos anos se está a converter nun polo de atracción para os amantes do bo comer, correu a cargo da Asociación Cultural San Roquiño, que contou coa colaboración do Concello. Empezamos onte ás 7 da mañán, terminamos ás 12 do día dorando, pasando todo pola sartén. Sí. E hoxe levantámonos ás 3 da mañán. Ás 3 da mañán? Estamos desde as 3 hasta a hora. E despois seguimos facendo para a noite. Sabedes, está cheo, ainda hai xente aí esperando porque non hai mesas para quedar. Este ano servíronse ao redor duns 350 kilos de carneiro e outros tantos de pataca con pemento, que é como se prepara o estilo San Roquiño. As racións vendéronse este ano a un prezo de 13 euros, un euro máis que o pasado ano. Unha cantidade non demasiado elevada, se temos que valorar o rico que estaba. Que puntuación lle damos aquí ao carneiro? Mima, 10. Está bo? Sí. E aquí a compañeira, gustalle tamén? Sí, está moi rico. Como está o carneiro, señor? Home, para comer dúas racións ten que estar moi boa. Dúas racións? Home, un corpo como este, pensa que se pode manter con unha ración de carneiro? O palleiro non se fai sen palla, non? Normal, moi bo. E que o que lle gusta máis, a pataca, a carne? Está todo buenísimo. Todo. Moi bo. Como en calquera festa que se precie, tampouco faltou a música, da man do grupo de gaitas local O Son do Pote, e tamén dunha discoteca móvil, que continuou a festa ata altas horas da madrugada.